A alcaldesa facendo acto de presencia nun día de corre-corre dun colexio electoral para outro, pero buscando un oco para unha iniciativa tan solidaria como esta. Pois desde logo que sí. Nós coa Asociación Compostelá de Esclerose Múltiple sempre estivemos, sempre estaremos. Creemos que é unha iniciativa solidaria que hai que ademais apoiar e, por tanto, a pesar de ser un día electoral, eu creo que hai que estar aquí, facer esa andaina de 2,5 km é o mínimo que creo que podemos facer por toda a xente que ten esta doenza e para intentar conseguir que haxa máis recursos económicos xustamente contra a esclerose. Alcaldesa, soe facer vostede exercicio así no día a día ou non ten tempo? A verdade é que eu agora últimamente non teño tempo, pero eu era moito de andar e de andainas, e houve épocas en que saía todos os días a facer 10-12 kilómetros, pero agora é certo que saio moi esporádicamente. A xente que anda polos algúns camiños de Compostela sabe que me ten visto andando por ali. A veremos entrar nos 10 primeros postos. Non se trata disto. Non se trata disto, ¿no? Esta cuestión non é de competición, sino que é de acompañamiento e de solidariedade. Eu decía o speaker, entrar cun sorriso. Iso é, entrar cun sorriso sempre independentemente do posto, bueno, claro que sí. Como vai esta xornada electoral? Como foi a mañá? Pois a verdade é que visitamos distintas mesas, non houve ningunha incidencia, nada, o único que hai, parece que hai pouca afluencia, non sei os datos de participación como estarán, pero polo menos a primeira hora parece que a afluencia non era moitísima, así que, pois que todo o mundo acuda a votar, que é o noso dereito, neste caso, e é o poder que ten a xente, poder votar e decidir. Pois alcaldesa, participando nesta xornada solidaria, 7ª edición xa desta carreira andaina a favor de Acén. Graciñas, alcaldesa. Graciñas a vos.